O 3192 son as mocións presentadas polo Grupo Municipal de ESCO. A primeira moción é, según o que teño como expediente, a moción de auditoría de recadación. A segunda moción é relativa a unha moción relativa ao plan contra a violencia machista. A maioría das mocións foron vitaminadas favorablemente na comisión informativa do pasado luns, cos votos favorables de ESCO e a excepción dos grupos. Ten a palabra Adolfo. Ben, xa comentamos na comisión, non? Entendemos que, hai unha cantidade importante de incobrados no Concello do Carballiño. Evidentemente, sabemos, se pone na propia moción, todo o que son dereitos pendentes de cobro non son impostos, non son tasas, pero a meirande parte sí. Consideramos que, atendendo a esta situación, independentemente de que estemos en tempos de pandemia e haxa certas complicacións, compre facer un análise, compre ter unha visión de como está a situación de recadación. Hai bastante confusión. Outro día preguntaba ao alcalde, non sei se o mirou, cando vencía o contrato da empresa actual, non sei se o sabe. A finales de ano. Deste ano, a finales deste ano. Bueno, creo que en marzo, adxudicáramos en marzo do... Ou seja, que en marzo do 22 remata. Sí. Vale. Non é imposible saber se hai intención de remunicipalizar ou non, a pesar dos acordos. Imagino que non, claro, vista a dinámica, imagino que non, a pesar dos acordos que había no seu día. Entonces, é importante ter en conta este tema porque agora de establecer uns novos pregos, de contratar cunha nova ou ca mesma empresa o servizo de recadación, pois hai cousas que evidentemente se poden mellorar e hai cousas que se poden facer de outra maneira. Hai cousas que son difíciles de entender, como vivimos un pouco nun caos permanente, pois tivemos o problema de Arcos, se paraliza se non, se cobra se non, están voltando a chegar os recibos, supoño que o sabe, están voltando a chegar os recibos que a reclamación xa de todo, algúns veciños por aburrimento optaron por pagar, outros convenceronos vostedes, e moitos pois aínda están indignados porque, dende logo, non se cumpliu nada do prometido. Eles viñeron aquí, estiveron nun pleno, bueno, quero decir que así ainda máis confuso todo. Fanse expedientes de prescripción individuais moi difíciles de entender, dos cales pedimos información e tampouco podemos obter acceso. Entonces, bueno, como toda administración debería ser transparente, tal vez o servizo de recadación un dos que máis. É necesario que todo o mundo saiba porque uns pagan e outros non. Decímolo na propia moción, é obvio que hai xente que non pode pagar e esa xente o Concello ten mecanismos para axudarlles, para darlles facilidades, para darlles prazos, etcétera. Pero igual hai outra xente porque en 4 millóns e pico que creo que hai neste apartado ten que haber algo de todo. Entonces, sería convinte ese análise. Máis que nada tamén, e creo que isto é público, nada máis chegar a Argemiro Masnotes fixo unha auditoría un pouco da situación de contas do Concello. Nós xa non pedimos de todas as contas do Concello porque os informes de intervención parecenos que sempre son moi rigurosos e moi completos. Cando despois entrou vostede a alcaldía, por iniciativa de Bernardo García, fixose outra auditoría para coñecer realmente a situación. Insisto, nós xa non pedimos porque os estados de contas xerais do Concello vense ben, e o interventor é un gran profesional e non hai nada que reprochar no sentido, pero nós o que desexaríamos é que se fixera un estudo de por que hai esa gran cantidade de incobrados e que se pode facer para mellorar esa situación. Ese é o obxecto desta auditoría, non? Coñecer cal é a realidade desa situación. Entonces, entendemos que a lógica dicta que sería positivo para todos facela e serviría para mellorar a futuro este sistema no Concello. Sofía. Ben, bueno, adiantar que estamos a favor de que se faga unha auditoría, canta máis transparencia haxa mellor. Bueno, dado que a empresa é unha empresa externa, pois entendo que lle podemos pedir informes e se pode, bueno, pois ver con detalle o que está facendo, porque claro, si vemos os importes aislados por anos, ainda que este ano anterior e os 4 últimos son complicados, son moito máis grandes, pero os importes aislados, bueno, pois parece que son pequenos, pero como isto é acumulativo, vamos en 5 millóns, e home, 5 millóns de euros sempre é unha cantidad importante e necesaria para o Concello, que 3 xa son de dudoso cobro, eso xa podemos casi pensar que non se van a cobrar, que é triste, non? Porque é importante dar facilidades de pago para aquel que ten dificultades, pero igual de importante é presionar e obrigar a que se pague, non? Igual que pagan outros veciños.
Entón, bueno, intentar ver por que hai tantos incobrados e pouco máis. Bueno, nos, por suposto, non nos opoñemos a que se faga unha auditoría para verificar que está pasando co servizo de recadación. Pero a realidade é que hoxe este servicio está desenrolándose cun contrato de concesión. E polo que nós sabemos, esa concesión exixe que todos os anos se presente unha liquidación. E polo que sabemos, esa liquidación non se está presentando. Está presentada? Penso que sí, sí. Depois eu teño aquí datos, non? No, bueno, eu polo que eu sei, presentouse a liquidación do ano 2019 e foi rechazada polo Concello do Carballiño, polo que eu sei. Foi rechazada polo Concello do Carballiño precisamente porque o inicio do ano 19 non correspondía co peche do exercicio 18. Ao ser rechazada non se volveu presentar a do 19 e tampouco se presentou a do 20. Entonces, pouco sentido ten que fagamos unha auditoría e que non estemos facendo o que tiñamos que facer, o que o Concello de Carballiño tiña que facer, que é exixir a empresa que leva a recadación que presenta liquidacións para que se poida verificar cal é o traballo que están facendo. O primeiro é eso, o primeiro é facer cumplir os contratos de recadación. O que nos decían agora é que os plegos de condicións técnicas exixen esas liquidacións, son obrigatorias. Non sei se lle costa ao alcalde que se están facendo. Eu, polo que eu sei, non se están facendo. Non se presentou nin a do 19 nin a do 20. Exixiuse a esa empresa que a presentara? Tampouco. Tomouse algunha medida contra ela para que o fixera? Tampouco. O contrato acaba ahora en marzo do ano que ven. Non é cuestión xa de que se teña en conta facer os pregos. Nos pregos xa estaba. O que pasa é que se despois non se fai. Isto está todo relacionado sempre co mesmo. No servizo de recaudación falta xente. Inda que se presentaran esas liquidacións, sería moi difícil cos medios que conta hoxe Tesorería facer unha verificación de todos eses datos, porque non ten persoal. E ese é un servizo fundamental que temos que ter coberto convenientemente para que se poida verificar. Pero claro, se volvo a repetir, non se están presentando liquidacións, de nada sirve que teñamos nin siquiera personal en recaudación, vamos, en Tesorería. Por iso digo, supoño que esta moción serviría para que se verificara isto por parte do alcalde, se se están presentando liquidacións. Porque xa digo, a min constame que non. Vale, nada máis, na primeira intervención. Ben, os pregos fixo Tesorería que ten que exigir a empresa o cumprimento das normas e eu o informe que lle pedín a Tesorería e a Tesorería lle pediu a empresa, pois un pouco explica cal é a situación. Hai 2 millóns e pico de euros anteriores ao 2015. O que decides, cantidade de casuísticas, unhos que son incobrables porque desapareceu a empresa ou era unha constructora, outros, bueno, pois que hai que depurar, vale, e o resto é posterior. No ano 2016 tiñamos o importe dos padróns era de 4.665.000 euros, vale, e no 17 subiu a 6.449.000 como consecuencia da regularización catastral. Nesa regularización catastral, como ben sabedes, hai bastante desastre. Hai xente que lle puxeron fincas que non eran dela, hai xente que lle puxeron pisos, bueno, recaudación emite os recibos e logo a xente pois vai reclamando dicindo, oi, mira que me puxeron esta casa e non é miña, que é do outro, co cal, bueno, constan como emitidos e non cobrados. Por eso hai un desfase moi importante. O importe pendiente, para que vos fagades unha idea, no 16 era de 230.000 euros e ese ano, non co acumulado de atrás. E no 17 pasou a 639.000. Pero ese procedimento de revisión continuouse no 18 e no 19. Vale? Con cal, bueno, no 18 463 e no 19 468. E iso é o que explica pois que neste momento
teñamos unha parte importante desa débeda. Durante o primeiro ano do 17, cando se fixo eso, pois procedeuse basicamente o traballo fundamental foi resolver toda esa problemática derivada do IBI. Cabe destacar tamén que despois no 17 fixes un traballo de regularización do catastro, como vos decía, e a calidade dos datos pois era bastante mala. Nomes erróneos, gran cantidad de titulares sin DNI, errores na superficie, errores na adxudicación das parcelas e das propiedades, o que provocou un incremento elevado de impagados, así como multitude de recursos. A xente recurriu e non se pudo cobrar e contan como pendente. Estes incrementos, foronse arrastrando tamén no 18, no 19, de acordo? E iso explica en gran parte unha parte importante deses impagos. Despois tamén hai que recordar que no ano 2020 temos que indicar que a situación de pandemia do Concello e os acordos que tomamos no Pleno permitimos que os contribuintes, para que pudieran cumplir que as súas obrigas, pagasen a final de ano. Entonces, pois hai, sabedes que as liquidacións bancarias efectúanse o 5 e o 20 de cada mes, co cal unha parte importante dos que pagaron no último, no límite do plazo, a partir do 20, pasan e vanse contabilizar no ano 2021. A labor dos procedementos executivos tamén este ano, pois prácticamente foi nula. Para que vos fagades unha idea, durante o ano 17, 18 e 19, a labor de execución e de embargos permitiron ao Concello recadar 2.456.000 euros. Iso baixou dunha maneira radical no 19 e no 20, basicamente porque non fixemos, a situación é bastante complicada e así o acordamos moitos plenos de apoiar ao máximo e centramos máis tamén outra cousa que si se ve nos padrós é a baixada do tipo tributario do IBI, que son casi 500.000 euros de recibos que non se puxeron, de cantidades que non se puxeron ao cobro. No ano 20, lembradevos que baixamos o IBI do 0,6 ao 0,48, que minorou 500.000 euros. Baixámoslo porque tiñamos o compromiso de baixar 19 e 20, cando a baixada real era do 10 e o tipo impositivo do 0,53. Esos son, digamos, eu que si podo facer, eu creo que nos vamos rechazar o da auditoría máis que nada por gastos e pedirlle a tesorería que asixa estes informes que eu non era consciente, de que non nos tiñan, e entregárvolos a oposición para analizalos e despois vemos, algunha cuestión que coa aconselle, pois nós non temos ningún problema en facer ningún tipo de auditoría, xa vos lo digo. Adolfo. Sí, non ten problema en facer ningún tipo de auditoría, pero vai nos rexeitar. Vamos a rexeitar neste momento, porque entendemos que os servicios do Concello, tanto de intervención como de tesorería, teñen a suficiente profesionalidade. Sí, eso dixeno dentro do principio non ten nada que ver. Aquí falamos da xestión dunha empresa externa, vale? Nin siquiera eso estamos poñendo en dúbida, pero evidentemente o control que temos sobre eso, como cando se externalizan cousas, xa depende de outros factores, pois pasa isto. Claro, chamoume moito a atención que cando o voceiro do Partido Popular falou da falta desas liquidacións, que efectivamente se fai constar que non están, vostede di que é a tesoureira quen ten que pedilas, pero quen é o concelleiro de Facenda? É vostede. Pasa un pouco como o de urbanismo, está claro, pero vostede está aí para algo. É dicir, se un traballador vostede considera que non está cumplindo co seu cometido, vostede terá que tomar algunha decisión e escribirlle para que faga eso. Digo eu, claro, quero dicir que non é tan fácil chegar aquí, isto foi o arquitecto, isto foi Manolito, isto foi Joselito, que así faise difícil de entender isto. Deu un montón de datos, incluso agora falou da baixada do IBI. Eu chamame a atención porque, en teoría, cando se baixa o IBI, xa se reduce a previsión de ingresos nese aspecto, co cal non aparece como incobrado. Non dixen como incobrado, Claro, pero que non ten nada que ver. Aquí estamos falando dos incobrados. A baixada do IBI, cando se fai a planificación do ano, xa se ten en conta esa baixada. Entón, eso non vai a aparecer. Miren, sí, Paco, eu entendino, pero quero dicir que precisamente estou aclarando, Paco, precisamente que non ten nada que ver unha cousa con outra, que a baixada do IBI non afecta a isto porque xa eses ingresos xa non se contemplaban. É o que estou querendo explicar. Miren, aquí
insisto, nin culpo á empresa, nin culpo aos traballadores do servizo, porque probablemente sexan poucos. No Departamento de Intervención estamos fartos de ver informes do interventor pedindo reforzos de persoal. Aquí sempre se di que xa é inminente, que xa vai ser, que xa vai para ahora, e a realidade é que non é. Pero é verdade que pasan cousas que son difíciles de entender, porque hai un montón de prescripcións de impostos, de xente, que se dixo, veña, xa está, xa non tens que pagar este imposto, porque non se lle pudo notificar a negocios que están abertos, a xente coñecidísima do Carballiño, coa dirección, cos seus datos, e non se lle puido notificar. O mellor é que a empresa non ten xente, o mellor é outra cousa, non o sei, pero habrá que saber que é. Non quero pensar xa mal, pero por que non imos pensar mal se pedimos a información e non se nos dá? Pedimos unha auditoría e nunca se quere facer. Sempre se fixo, é dicir, fixos unha con Argimiro, fixos outra cando chegou vostede. Pedimos unha auditoría, non sei canto pode costar, creo que a que se fixera de Bernardo, corríxame se me equivoco, 15.000 euros, 15.000 euros. Encargarlle as bases das axudas COVID a unha empresa de Vigo para que fotocopiaras de TUI costou 17.400. E agora dinos que non o fai por aforro. Alcalde, faisenos difícil de entender. É máis, mire, collendo o fío do que vostede decía, evidentemente, se hai xa moitos de dubidoso cobro que vai haber que depurar, para facelo ben o lóxico é facer o que fixo no seu día Argimiro Marnotes, un expediente de prescripción, lembro, cando estaba de alcalde, onde incluiu un montón de cousas que había de atrás, que non sei, pero claro, todo xustificado e explicado, non vale facelo á carta. Se vamos quitar este sí, este non, este deixámoslo, xa veremos este. Non, eso ten que facerse cun expediente serio e ten que facerse de xeito motivado. Se vostede fai agora unha auditoría, xa que os departamentos de intervención e a propia empresa de recaudación pola carencia persoal teñen moito máis difícil eso, o resultado desa propia auditoría xa lle vale para o expediente de prescripción. Por iso consideramos que non hai ningunha razón para non facela, porque sería darlle transparencia, detectar onde están os problemas e solucionalos. Non vemos ningún inconvinte, sinceramente, pero bueno, se non a vai facer cando hasta ahora se estiveron facendo, pois volveremos ao da maioría absoluta, que claro, é o que ao final cambia as vontades e cambia todo. Se cando Bernardo a pediu, vostede aceptou facela e agora non a acepta, pois bueno, que quere que lle diga? Nada máis. Non dou creto. Sofía. Ben, bueno, que non se remunicipalice o servizo, bueno, pódese aceptar, pero que non se supervisen os contratos, xa non, eso é unha briga do Concello, non? Absoluta. Claro, entón, as empresas teñen que cumplir rigurosamente cos compromisos que adquiren, para eso cobran. Entón, si vemos que bueno, neste caso non presentaron as liquidacións ou non coinciden os importes, o que sexa, bueno, pois exixirlle que nos explique que pasa, que non pasa, porque claro, eu entendo que non pode pasar o que está dicindo o portavoz de Espazo Común, porque sería un escándalo. Entón, sexamos rigurosos e está moi ben externalizar os servizos si consideramos que esa é a mellor opción para o Concello de Carballiño, pero supervisemos e estemos pendientes de que todo aquilo que lle pedimos ás empresas que xestionan os servicios, pois que o cumplan. Nada máis. Vale, gracias, Sofía. Ben, polo que entendín, non sabedes se efectivamente presentaron as liquidacións, vádelo por consultar, vadelle exixir... Voulle mandar un escrito á tesorería, evidentemente. Ben, vadelle exixir, se en caso de que non estén presentadas, que as presente, e vadelo pasar a nós para que podamos verificalas. Sí, entendín ben? Si vemos calquera cousa que hai que facer auditoría sin ningún problema. Efectivamente. O que digo é, tendes... sabedes algún prazo do que estamos falando, porque a min cóstame que Tesorería levallos pedindo moito tempo. E claro, a Tesorería ten as funcións que ten, pode exixir, pero despois hai un órgano de contratación que é o alcalde, que lle ten que exixir o cumprimento do contrato. Non sei se, claro, se as cousas se fan por escrito ou non se fan por escrito neste Concello, pero non sei se o Departamento de Tesorería dixo xa ao alcalde isto en algunha ocasión. Bueno, pois bueno, en todo caso era función do concelleiro de Facenda, neste caso do señor alcalde, verificar isto, porque claro, é que agora nos enteremos de que non se presenta liquidación desde fai non sei canto, prácticamente desde o inicio do contrato, presentaron o primeiro ano. O contrato do 16, con estes, presentaron o primeiro ano, me parece. Presentaron o primeiro ano, o 16, cóllelo.
Sí, no, porque collen no si era 16. arquetipo, Sí, Nós o que parece fixamos foi presentaron. renovalo. Ben, Por 2 anos e medio. pois hai que exixirlo Bien, e verificalo. Non se preocupe, Vale. eso está feito. No, feito non está. Non, está feito, está feito. Vale. Bueno, entonces, o dito, nós... O tema de un inciso de Arcos que nombrou, no, que acordamos no pleno foi estudiar a situación, eu así yo manifestei aos veciños e pedir informes. Os informes foron pedidos e evidentemente o que din é que teñen que pagar como calquer veciño de Carballiño. E bueno, creo que pouco máis hai que o compromiso de entregarvos eso, vale, e analizalo e votos a favor, votos en contra.